O historiador Carlos Montes, integrante do Centro de Estudos Chamoso Lamas, vén de presentar unha innovadora serie audiovisual sobre a historia do Carballiño, elaborada mediante ferramentas de inteligencia artificial e cun rigoroso traballo de documentación histórica. Nos sorprendeu o historiador carballiñés Carlos Montes, que nos acompaña hoxe, cando coñecemos que estaba a traballar nunha acción tan novidosa como é levar a cabo a recreación da historia do Carballiño a través dunha serie feita con inteligencia artificial e, dende logo, pois, con rigor histórico e dende un punto de vista dun historiador que coñece a perfección o Carballiño, que leva navegado polos arquivos moitos anos e que, gracias a él, pois, podemos poñer luz a esa escuridade que supón o pasado. A serie estruturase en 10 capítulos, cunha duración aproximada de 14 minutos cada un, nos que distintos personaxes históricos narran en primeira persoa os acontecementos máis relevantes de cada época, dende as orixes do Carballiño ata meados do século XIX. Nós tiñamos moitas experiencias, como dende o Centro de Estudios Chamoso Lamas, de facer visitas guiadas, de ir explicando a historia polo Carballiño, pero os coñecementos que teño eu da historia local, son tan amplos que moitas veces é moi complicado explicalo, é verdade, que sempre pensei que unha imaxe vale moito máis que 1000 palabras. Entón, a partir de aí, aproveitando a ferramenta que supón poder empregar a inteligencia artificial, pois podemos recrear o que é a historia do Carballiño como se fora unha serie cinematográfica. É unha mistura, verdad, estes capítulos do que supón a historia narrada sempre en primeira persoa por un personaxe de certa importancia da historia local, que en primeira persoa vai narrando o que foron os acontecementos en cada época, dende antes das orixes do Carballiño, ata no intre no que me atopo agora traballando, que estou sobre o ano 1850, é dicir, que xa é un longo percorrido, hai 10 capítulos xa creados, cada capítulo dura sobre 14 minutos, é a media aproximada do que duran estes capítulos, e eu creo que esta ferramenta é interesantísima, non só por suposto, dende o punto de vista visual, senón tamén do que é a historia narrativa, é dicir, de poder explicar dun xeito moi doado e moi didáctico, sobre todo a xente que non que lle custe ler, pero que igual a metodoloxía histórica supón un esforzo moi grande, por iso está creado para todos os públicos, por suposto. A través da combinación de documentación histórica, guión narrativo e recreación visual con inteligencia artificial, empregando diferentes ferramentas para xerar imaxes, voces e ambientacións, o proxecto reconstrúe espazos e momentos clave da evolución urbanística e social da vila. Persoeiros que ocuparon cargos de relevancia provincial e nacional.